Dende o fondo da alma, así pinta Loli Felpeto. Sí, es que es lo que siento, pinto por eso, porque me gusta, me sale. No fui a aprender a ningún lado, o sea que yo me formé, me formé un poquito sola. É a primeira vez que amosa a súa obra. Me encanta trabajar el óleo y sí, paisajes, quizás por eso de que me gusta un poco viajar. Me encanta ver sitios, lugares nuevos y los paisajes los vivo mucho. Un sentimento que logrou trasladar os que acudiron á inauguración da súa exposición no Centro de Artesanía e Deseño de Lugo. Me produce moita ledicia, sobre todo a historia que hai detrás de Loli, non? De un día así de repente volcarse e amosar nos a todos toda a súa, non, porque isto é moi íntimo, isto é privado dela. O patrimonio etnográfico e medioambiental é a súa fonte de inspiración. Foi capaz de crear todas estas fermosas composicións no seu tempo de lecer. As 25 pezas que compoñen esta exposición son o resultado dun reto da autora por captar a realidade a través do seu pincel. A Ponte Vella de Rábade é un exemplo. Porque mi marido es de Rábade y está muy arraigado aquello. Sabía que lo iban a restaurar y me dio por pintarlo, me gustaba. Y después me animé a hacerlo restaurado otra vez, desde otro ángulo. Coincide que ten as dúas pontes, a de antes de restaurar e a de agora, pois son como dúas olladas do de antes e do de agora. Entón, esses dous gustaronme especialmente, sí. Entre as súas creacións favoritas, este lenzo. Es un cuadro que se ve una calle de un pueblo y está todo de agua, o sea, lluvioso y tal. Ese cuadro es algo especial para mí. Quizás hay otro también, que es el del castillo de San Antón de Oleiros, de Coruña, porque estuve allí. Imagíname atravesando esa ponte tan clara e chegando ao Castelo de Oleiros, e gústame tamén pola mesturanza de materiais, non? Que é un óleo sobre area, creo que dixo, que me parece que fai unhas texturas así, a verdade que curiosas. A mostra podese visitar ata o día 8 de marzo no pabillón 4 do Centrat, que mantén as súas salas abertas os artistas da provincia. Durante este mes que vai estar a exposición, vamos a aproveitar o poema e vamos a traer a outras persoas. Estou pensando en alguén que escribiu por primeira vez un libro, vámoslo facer aquí. Vamos a facer por primeira vez con unha persona que escribiu un libro, presenta aquí Loli tamén, para ir sumando xente que teñen a primeira oportunidade. E vamos a traer tamén alguén que por primeira vez editou un disco, para que actúe aquí. Talentos noveis os que, ás portas do Centrat, agarda a lírica romántica de Bécquer. Ay, pensé, ¿cuántas veces el genio así duerme en el fondo del alma?